E tanto a máis demandada, Ofelia, aquí en Boqueixón e para toda Galicia e para todo o mundo, porque ao noso crisantemo son os seus días grandes do ano. Sí, para todo o mundo non, solo para Galicia. Solo para Galicia, Solo non digo, para Galicia, que é unha tradición... Pero sí que é unha tradición que é a nivel mundial, é dicir, son os mellores momentos ora para vender a planta. Se meteu no todo o mundo, non que vos vendades por todo o mundo, senón que é un símbolo non só do Xapón, senón que está moi asociado co Día de Defuntos, non? Sí, a verdade é que está aquí, sobre todo en España, está moi asociado para os días de difuntos. Non se venden todo o ano, excepto nestas fechas. Tes unha das cores das que hai, este que sería eu iba a dicir corviño, pero que cor? Bueno, este chamamos lilas, Lila. sí, pero vale. bueno, sí. Pero vemos que branco e amarelo é a cor, e xa temos neste lateral, é a cor máis tradicional para estes días, non? Sí, vamos a ver, isto pode ser entre blanco e amarelo, pode ser un 50 ou un 60% da produción. Despois estamos incorporando colores novos e como veredes hai un pouco xa de todo, pero bueno, o blanco e o amarelo son os máis importantes. Nese que di que hai un pouquiño de todo e eu que teño agora un pouco de envexa do que tes, temos exemplos, mira, voilà, exemplos bicolores, non? Sí, hai bicolores en rosa e con centro amarelo, hainos en naranxa tamén con amarillo, é dicir, temos un montón de colores novos. Son bonitas, son propias dos días, estamos na conta atrás para que chegue xa o 1 de novembro, día estrela desta flor, pero ademais é económica e resistente. Sí, vamos a ver, esta planta podemos dicir que é unha... Ti lévalo ao cementerio por pouco diñeiro que quedache moi bonita e che aguanta moito, porque aunque este chovendo como está agora, vai che aguantar. O sea, aguanta moito. Os petos tamén aguantan, pelo que se está dicindo. Mira que é importante que falamos de que aguante ela, pero os petos non se resenten. Nestes momentos fai falta que aguanten moito, e sí que aguantan, que isto é moi barata. Por exemplo, vamos dicir, se este texto que temos con elas fose o que sei, imaginemos a correspondencia de Margarita, de Carabel, canto nos podría costar? Máis do doble do que pode costar ou incluso o triple do que pode costar unha planta desta. Porque esta de prezo venda público está en... Iso pode andar a partir de 10 euros, tela perfectamente en calquer parte. Para mostra un botón, non só bonita, senón que acábanos de confirmar Ofelia precisamente iso que é económica. Bueno, con ela na man e facendo como unha transición non de espazo, que tamén, como estamos agora, senón de planta, vamos por defuntos, pero que esta xente está poñendo un pé, e vámoslo deixar xa nos meténdonos tamén así, Ofelia, un pé na flor de Pascua. Porque vos xa estades pensando máis aí case xa. Si, estamos xa preparados para principios de noviembre salir ca flor de Pascua ao mercado. E isto non para, ainda nos dicían hoxe, que xa o ano, según pasa o verán, isto pasa a 100 por hora, e aí o tendes. Saltamos do crisantemo á flor de Pascua, que andan que non dan abasto. Vente, Ofelia.